Pois emocionante minuto final o que temos por diante. Se vos tamén queredes ir aquí ao plató e gozar deste ambiente, destos nervios, xa sabedes, 618-388-087. E digo gozar dos nervios porque ainda que a veces se pasa mal, José, cando un acaba no quinto chance para estar contento, ou non? Contentísimo. E máis co gran papel que fixeches a última vez que estiveches aí, que quedaxeste a un só acerto de levar o bote. Será hoxe o día? Hoxe temos 40.400 euros. Imos, José. Que as mellores actitudes. A ver se temos aí a sorte que nos faltou nese día para levar todo o que temos no bote. Como sabes, José, basta enfrentar a 5 preguntas e por cada unha delas que acerte correctamente levará 100 euros. Se acerta as 5, leva o bote. E esas 5 preguntas van ser sobre estas 5 categorías. Hoxe xogamos con historia, xeografía, música, series e anatomía. 60 segundos por diante e 40.400 euros en xogo. Sorte, José. Gracias. E tempo, historia. Quen foi a rexente de España entre 1833 e 1840? Paso. Xeografía. A que país pertence o glaciar Uppsala? Islandia. Non é correcto. Música. A que disco de Mago de Oz pertence o seu tema Fiesta Pagana? Paso. Paramos o tempo. 19 segundos transcorreron. Ainda queda moito por diante. Quédanos saber o que habrá na categoría de series e anatomía. De momento, escoitamos, non metemos aí ningún acerto, pero tempo hai de sobra. José, continuamos? Pois veña, ánimo e tempo. Series. Que actriz protagoniza Emily in Paris? Paso. Anatomía. Cal é a máis grande das glándulas salivares? Paso. Paramos o tempo. Menos de medio minuto e repaso rápido as preguntas, José, para nesta segunda volta poides meter algunha resposta aí ben cerquiña. Historia. Quen foi a rexenta de España entre 1833 e 1840? Logo temos en xeografía que buscar un país, o país concretamente no que está o glaciar Uppsala, Buscamos un disco en música, disco de Mago de Oz, onde está ese mítico tema de Fiesta Pagana, ponte en pie, alza el puño y ven, como se chama o disco no que está. Series, Emily in Paris ou Emily in Paris, buscamos o nome da actriz, e en anatomía cal é a máis grande das glándulas salivares. Temos 28 segundos para todo. José, preparado? Pois veña que imos retomar en historia. A pregunta aí da rexente. Estás? Pois concentración e tempo. Historia. Quen foi a rexenta de España entre 1833 e 1840? Isabel II. Non é correcto. Xeografía. A que país pertence o glaciar Uppsala? Rusia. Non é correcto. Música. Disco de Mago de Oz? Fiesta Pagana. Non é correcto. Series. Actriz protagonista de Emily in Paris. Anatomía. Cal é a máis grande das glándulas salivares? Parietal. Ai, non é correcto. Historia. Rexente de España? Rexente? Isabel I. Ai, non iba de Isabel esa cousa. Tempo. Ata aquí. O minuto de José. Era a nai de Isabel II. Era a da canción. María Cristina me quiere gobernar. A canción deu logo. Non ten que ver, pero era María Cristina de Borbón. Aí a rexente que buscábamos. Quedaxete moi preto en anatomía. A glándula non era parietal, era parótida. Parietal tamén está na cabeza, ten que ver cos osos, pero era a glándula parótida. Lily Collins é a actriz de Emily in Paris e Finisterra é o disco de Mago de Oz, onde está Fiesta Pagana. A Argentina temos que ir se queremos visitar ese glaciar o Uppsala. E queda na Patagonia. E nos quedamos aquí, pois, con todo o vermello. Pois hoxe non puido ser, José esforzouse, pero Cartiños hoxe non vai levar. Pero tranquilo, meu, no próximo programa, máis cartos e máis motivación. O bote como se está a poñer? Xa está en 40.800 euros. A ver canto damos. Non perdades, ata a festa. Entón, si foi así. Unos días casi de todo, outros días casi de nada. Pero non, que toca.